Con un total de investimentos de 798.458,68 euros, dos cales a Deputación pon 540.053 e o Concello 258.405 euros. A partida máis cuantiosa, preto de 200.000 euros, destinarase á primeira fase de mellora do Camiño Real. Pero si vai a incluir a recollida de pluviais, a dotación de aparcadoiros no primeiro tramo e a inclusión de beirarrúas. Un objetivo primordial mellorar a seguridade das persoas viandantes nesa zona e en calquera do Concello, pero especialmente aí porque si hai reclamacións de veciños e veciñas de que é necesario. A ampliación da rede de saneamento no Freixo suporá unha partida de 150.000 euros e completará a dotación de servizos en Cadreche e San Isidro, executada con cargo a anteriores convocatorias do POS. Vai costar 148.335 euros. Dará servizo ás vivendas do Freixo, tanto as que están por riba da autovía como as que están por debaixo. A reforma do Centro Social do Camiño Ancho ocupa outra das partidas principais, 122.000 euros, que servirán tamén para a construción dun parque infantil e dunha pista deportiva nas instalacións. E na planta primeira, na planta superior, terá unha sala de usos múltiples de 51 metros cadrados. Despois, no patio, na zona exterior, contaremos cun parque infantil, cunha zona cuberta de 92 metros cadrados e unha zona descuberta de 115 metros cadrados e unha pista deportiva e de uso común de 228 metros cadrados. Tamén se investirá en accesibilidade coas melloras na Rúa Fernández Varela e na Praza Escurís. Trátase de acometer obras que rebaixen as pendentes e faciliten a mobilidade nos dous cruces da marxa esquerda da Rúa Fernández Varela, dos semáforos cara ao lagar, comprendidos entre o Teatro Elma e o Bar Atlántico. A outra actuación incluída neste proxecto é o acceso á Praza Manuel Escurís. Para a aprobación deste plan, o Goberno comprometeuse a revisar a baixa varios proxectos e a dotar de vestiarios os mariscadores dos raposiños.